O pabillón municipal de Pontevedra acollerá o próximo sábado 17 de marzo o Campeonato de España de Loitas Olímpicas nas categorías escolar e cadete, unha cita que será o preludio do europeo que acollerá Boa Vila no vindeiro 2019. O que a nós nos motiva para este campeonato é que tamén ver como vai a ser ese futuro do deporte da loita, non, no país e no estado, e logo tamén, bueno, aspirar a ir mellorando, a que se vaya visibilizando, que os mozos e mozas que practican este deporte se poidan acercarse a Pontevedra e ver como o seu deporte pois ten grande repercusión e sobre todo prepararnos para ese campeonato de Europa do ano 2017. Unha cita na que participarán 375 deportistas, deles 175 están na categoría de idade escolar e 200 en cadete. Os máis pequenos, os escolares, competirán pola mañá en horario de 10 a 1:30 e os cadetes pola tarde en horario de 2:30 a 8 da noite. Yo hablo en representación de la Federación Española porque no ha podido estar aquí el presidente de la Federación Española, entonces no puedo hablar solo de los deportistas gallegos, me gustaría lucirme con ellos. Esperamos, sí, aparte del presidente de la Federación Gallega, quedar campeones, yo creo, si no pasa nada, que vamos a hacer un muy gran papel. En los campeonatos que fueron hace un mes, en los senior, hemos quedado campeones de España absolutos en masculina y femenina, libre olímpica. Hace 10 días escasamente, en junior, hemos quedado campeones de España en masculina en libre olímpica y terceros en femenina. Y aquí en escolar y cadete, pues vamos a por todas, claro. Estes campeonatos de España de loitas olímpicas axudarán a visibilizar este deporte, hoxe en día minoritario, mais que está crecendo e a un chanzo máis de cara á grande cita do próximo ano, o Campeonato Europeo Junior que se celebrará en Pontevedra. A selección galega de loitas olímpicas agarda estar no podio nas 6 competicións que se van a celebrar na Boa Vila. Nesta mañá, a Federación quixo lembrar que Galicia é un referente nacional nas loitas olímpicas.